eu non sei que ten este campo, pero oye, é chegar o momento e volven para atrás. Volven a cruzar a línea, non hai manera. A ver, yo Mira. creo que deberían de estar aquí en esta línea donde yo estoy. A ver si yo lo logro desde aquí, que me den 10 pasitos. Mira, eu non é por nada, pero que nada, se xo intentamos e volven para atrás. Imos sacar o mar novo da rolada, a ver se así conseguimos. Parece. Mirad unha cousiña, chega o momento de presentarnos a un dos nosos compañeiros. É un dos 5 románticos, un dos 5 solos do Paraguai, estes que pillamos aquí fai 2 segundos. El chamase Edelmiro é o noso saxofonista. Ben dispuesto a dos cousas. A primeira de todas, ganar un 9 meses de Belfrandes e Fuentes. E a segunda, conseguir poñervos a todos a bailar e xa de paso poñervos cara. Porque mira, botando unha mantiña con rapaz aquí onde vedes alardeaba de que era moi romántico, pero é moi tímido. E acercarse adiante collo frío que mire. A ver, dadme uns pasillos, mi madriña querida, dadme uns pasillos para el podión, dadme uns pasos, que vamos, dadme uns pasos, Edelmiro, eu dixo unha cousa, como marchen para atrás a responsabilidade é tuya. Coño, xo difícil. Bromas son bromas, para todos vos, Edelmiro nos trae, agárrate, saxo.